Mar fermoso e imos falar agora, Rocío, dun tema fundamental para todos os galegos e galegas. Diría que o tema máis importante despois da religión, das verbenas e do fútbol. Poste serio, entón. Póñeme serio porque imos falar do polvo galego. Entón do polvo galego. Rocío, ti saberías distinguir entre un polvo galego e un polvo de fora? Oye, pois posme nun compromiso, Adrián, porque claro, isto de distinguir os polvos está complicadísimo. Complicadísimo. Eu teño algúns trucos, vou nos compartir con todos. Veña, eu, por exemplo, se vexo dous polvos, un daqui e outro de fora, o que teña a cabeza máis grande, ese é o galego. Pero depois tamén hai outros trucos, por exemplo, o galego ten unha cor máis escura en cru, pero unha vez que o coces, tamén é algo máis escuro que os outros, cos de fora. Por exemplo, ten así unha cor como violeta do color do viño, sabes? Dos cachelos, deses cachelos que deixan, non? Que quedan riquísimos cocidos co polvo. Pero despois, se o pos ao lado dun marroquí, o marroquí xa ten un color máis claro, algo máis rosita. Máis pálido. Entón, é bastante sinxelo distinguir o polvo galego doutros, oiches, se te fijas neso, pero ainda ten máis trucos que contar, e vai nos contar José Luis, el sabe o ben porque el é profesor na Escola de Hostalería, el sabe perfectamente cal é o polvo daqui, oiches, non falla ni unha. José Luis, non o teño moi claro, Podesme axudar a diferenciar cal é o polvo galego do que ven de fora? Sí, algunha diferencia vai haber. Vamos a comenzar un pouquiño co galego. Este de aquí vai ser o galego. Tiñame a mí máis Xa pinta. che diraba, non? Sí. Veis que cor máis oscura, decir, estes tonos roxizos, cobrizos, decir, é un pulpiño de aquí, da rocha concretamente. Decir, Vale, porque a rocha dalle cor. é do que se alimenta, que alimentase dos mariscos, entón eses mariscos sempre refiten un poquinho na cor da pel. Aquí temos a carón un de Marrocos. Un de Marrocos xa veis que máis clariño. o tono, se os poñemos aquí a par, o tono cambia, é dicir, é máis grisáceo, non ten este casi morao intenso. Iso estamos vendo un cru. É dicir, unha vez cocido, isto multiplícase. Outra diferencia bastante notable é o tamaño da cabeza. O pulpo galego sempre é algo máis cabezón que o pulpo de Marruecos. Pero logo, sabor. Hai diferencia de sabores? Sí, Intensidades? hai diferencia de sabor, obviamente. É dicir, se o pulpo de rocha se alimenta de mariscos, vai ter ese sabor amariscado. O pulpo marroquí vai ter un sabor moito máis sutil. Vai ter un sabor moi fino e moi bo tamén, pero non vais notar esa intensidade. Ves que vai ser un sabor máis neutro. A dureza. Ahora, unha vez que xa temos o polvo cocido. O pulpo de Marrocos aguanta a cocción moito máis. Tu sabes que cocemos o pulpo, deixamos o repouso, pero o pulpo galego, se o deixas moito tempo de repouso, vaise pasar, e o pulpo ten que estar un poquinho recio. Que pasa co pulpo de Marruecos? Que aguanta moito mellor a cocción. É dicir, se tardamos media hora máis, vai nos aguantar aí tamén o punto. Por iso, quizás para as feiras, a parte da disponibilidade, que non hai pulpo galego para tantos, tamén a cocción influi moito. En canto a tempos de cocción, cales teríamos? Neste caso, vamos ter unha cocción tradicional. O sea, aquí vamos falar de forma xenérica para ambos os dous pulpos. Mais ou menos entre 15 e 18 minutos por kilo de pulpo. E a outra forma, tamén tradicional, menos usada, sería sin auga. Non me digas. Así capota baleira? Claro, capota baleira. Falamos que o pulpo ten merma. Esa merma é auga. Entón, que facemos? Quentamos a pota, sabemos que está quente cando tiramos a gotiña de auga e xa se evapora inmediatamente, e aí metemos o polvo e tapamos. Pero, bueno, de facelo frito, co queixo San Simón valle de maravilla, ese toque fumado, podes facer bombas, croquetas, empanadas. Gloria bendita. É unha maravilla, temos un produtazo increíble, sí.